prácticamente casi todo o que é ahora. Vai nos sacar de a primaria, vai nos meter no instituto a estudiar, evidentemente, vai conseguir que os pregoeiros suban de nivel, veo hasta unha menestra, me parece, vai poñer a andar este agasallo tan importante que son os homenaxeados, que ano tras ano se lle reconoce os méritos que teñen contraídos ao longo da súa vida para a gastronomía barquense. E despois, pois, que queres que vos diga de Potolo? Que non quero queimar moito este tema porque despois, cando algún día suba ele aquí, terá o seu punto de vista que vai ser bastante diferente ao meu, evidentemente, pero sí que consigue que Orfeón lle poña, moitas gracias Orfeón pola actuación de hoxe, por favor. A banda sonora, evidentemente, banda sonora sacra, menos eso, que non sei en que tono vai, pero... E despois tamén vai conseguir que Anxo Rey lle dedique unha canción. Neste punto lembrolle ao noso técnico, pido un aplauso para os nosos técnicos que están facendo unha labor increíble. Jorge de Ton e Son, ou Son, Ton e Son, bueno, son os que son. Ten comprometido comigo que lle vai facer un rap ou algo pop os indios para o próximo ano ou para cando lle toque. Decía que o Potolo vai conseguir que o Botelo crezca, vaya a ese sitio larpero máximo de Galicia que é San Caetano, consiga o título de festa de interés gastronómico de toda Galicia, e vai facer das cousas máis. Da man de José Ángel vai enseñar o mar. Vai-te enseñar ao mar, Boteliño. Vai-te meter nunha ladeira moi grande, desde ali vas a ver a Torre de Hércules, esas olas de 8 ou 9 metros que caen estes días, e vai-te mostrar os coruñeses. E como os de Vigo non querían ser menos, pois está ben, vamos ir a Vigo. E ali en Vigo, fíjate se eres famoso, o alcalde de Vigo, un compañero de Alfredo, que os dos comparten a súa afición polo como se chama eso? De que eres presidente? De jajá non ten nome. A ver, da fe. Sí, de fe, hai que ter moita fe, é verdade. Un é presidente da fe e outro da fe. Un da Fegán e outro da fe do outro. Un de Galicia e outro de toda España. Pois decía que o alcalde de Vigo ese, popular como el solo, popular, non dixen Partido Popular, dixen popular, vai, no teu honor, vai poñer un barco nunha rotonda ao lado de onde comemos o Botelo. Impresionante. E ademais vai no vender na festa. Vai no vender na festa. Dicen, honoros do barco que veñen aquí a mostrarnos o Boteliño, vamos poñer un barco na rotonda. É fixo. Abrallados que vamos aquel día. Abrallados. Pero bueno, esa é outra historia. Potolo, igual que eu, tamén ten que deixar a concejalía, porque tamén a súa mãe decide irse ao país de nunca jamás. E entonces vai vir isto que a paridade, un tío, unha tía. No meu caso non facía falta, porque eu xa era José e María, entonces non había. Entonces vai vir Margarita, que ven de fora, ven de Cangas. E que lle pode dar o Botelo? Marcha. Como esos cánticos que se fan por aí de frunchos, non furungos, non frunchos. Furanchos. Bueno, algo que se fura, debe ser. Entonces vai lle dar ao Botelo esas festas que levamos 2 anos. Este ano, polo menos, non ven a Televisión de Galicia. Porque cando ven a Televisión de Galicia, sabedes que teñen un Botelo elí, que cho presentan, que cho fain probar, está frío, non hai que non coma. Pero bueno, que bonito, que rico, que bon está todo. Pero bueno, a Margarita que lle queda? Eso, manter o que hai, crecer. Supoño que estaba outro día falando co Yoda Blas, que te leva a Madrid. O fillo de Yoda Blas ten moito contacto con Carmena, a ver se consigues que te monte por ali tamén nunha rotonda algo. E se non te chega a Madrid, podemos ir ao país de Puigdemont, que tamén
Que tamén elites Camilo Valdiorras o de Cor, como este tamén, que é moi amigo noso, amigo do Botero, que tamén lle pode dicir a Colau algo por si cola. Nada máis. Perdonademe esta broma. Un botelín vou te deixar aquí un momento porque... Así non toma nada. Todos casi iguales. Este é o único momento en que decidí non vir a pelo. Por certo, sobran entradas, se algún necesita alguna. Teño que... Sempre imaginei que iba a estar en Cannes, sí, ese sitio onde hai un festival al lado de Vigo que te nominan e tal. Entonces, cando te nominan e te dan un premio, te sales con a lista de agradecimentos e eu teño aquí a miña... É pequena, tranquilos. Os meus pais, porque se equivocaron unha vez. Son fillo único, non está claro. Equivocaron unha vez. E particularmente o meu pai, porque mira que fumaba, pero nunca me ofreceu un cigarro. Tamén enseñoume unha cousa sobre os vellos, que cando os vellos crecen, hai que ir xunto deles e non deixalos solos. Nos volvemos de Madrid porque a miña abuela puxose mala, e o que posiblemente se perdeu en Madrid, ganou no barco. Non o digo por mí, digo por o que pasou despois. E a miña mãe, porque basicamente sempre me decía, neno, cada vez que des un no, dá 99 síes. Por eso tiña un comercio que se llamaba Fía Polo non cobra. Pero bueno. O río Sil, porque mira que se levan lavado botelos nos Sil. Aquel obreiro que en Madrid me quitou unha novela do oeste das maus e me puxo un libro de Julio Verne. O instituto, porque aprendín que se pode estudiar sin cobrar. Na academia estudiábase, pero cobrábase, era diferente. A miña pandilla, porque que sería eu sin a miña pandilla? O Teleclub. O Teleclub foi un sitio onde nos puxeron televisión e podíamos ver as series de Bonanza sin que te votara o pai do Tori. Por certo, o Tori, xa que falamos do Tori, o Tori é unha persona que leva 50 anos detrás dunha barra dun bar, nas casas baratas, claro, evidentemente non podía ser outro sitio, e inventou o pincho vegetariano máis rico que coñezo eu, a torera. A torera, na súa versión picante ou na súa versión dulce. Impresionante para tomar con vino. Os mestres que veñen a este pobo chorando e marchan chorando tamén. Veñen chorando de rabia e marchan chorando de pena. Pero despois están os que se quedan. Óscar, Viti, Alfredo... Margarida tamén é mestre, ainda que non exerce, etcétera, etcétera, etcétera. Eles contribuyen a que sexamos máis cultos, máis abertos. O sea, non xa éramos cordiales, porque somos a vida da cordialidade. Pero, bueno, os maestros que veñen que se quedan. Acordome de Viti, porque Viti deu posiblemente o mellor pregón das festas do Cristo que lembre eu. Dixo que un día pasaba polo tren, baixou, se fía unha cousa a barco, que curioso, vou me baixar, e quedouse. É así, sincero. Xa remate. Os cines, Emperador, Colón, Monumental. Cedí e Groucho máis. A miña vida de película gracias a eles. A familia Blas, porque no momento que eu quedei orfo, tardaron 10 segundos en adaptarme. E por fin tuve aqueles irmãos que non tuvera nunca. A Gargallada, sí, ese grupo de teatro que enche máis que eu, aquí, que me fai subir, fíxome subir a este escenario, a decir cosas como eu aquí onde me ves, eu non sou un paspán, ou quero ser unha muller, ou un montón de tonterías. A Baños Filos. Baños, a nosa relación con Baños, que son os que agora nos permiten ver os estreos en este cine, ven de moi longe, xa do seu avó, e de o tempo aquel que eu tuve en Cine Colón como empresario, tanto Emilio como Pablo, e como Pablo e Viz, sempre estuveron aí dispostos a que o meu sono foda pa diante. E agora, ainda por riba, contrátanme e paganme. Que eso xa o colmo. Porque o que non saben eles é que ese traballo estaría disposto a facelo sin cobrar.
a Margarita por darme esta oportunidade por rirvos un rato, e despois as outras cousas máis importantes que teño hoxe na miña vida, que son a miña bici, porque como coxeo pola directa non podo andar 5 metros sin ela, e ti que te atopei ali na segunda fila, e se non te hubiera topado non te estaría buscando. Como toda película ten unha banda sonora, a miña banda sonora vai ser esta canción que con mensaxe expresa todo o que sinto por vos. Moitas gracias.